continuamos aquí no termómetro con outra destas noticias que nos chamou moito a atención. Hai dous detidos, atención, por roubarlle o coche ao exalcalde da Coruña, Paco Vázquez. Estamos a falar dun coche de alta gama, valorado en máis de 100.000 euros, que os que yo roubaron aproveitaron para cometer, Bernardo, outros delitos por toda Galicia. Imos situarnos con 4 pinceladas, se che parece, Rocío. Efectivamente, falamos dun coche de alta gama valorado en máis de 100.000 euros, un Mercedes azul, un modelo similar a este que están vendo na imaxe e que estaba pasando a revisión nun taller de Sada, na Coruña. Pois ben, supostamente, ali no taller, foi substraído por parte de 4 rapaces de entre 15 e 20 anos que, como ben dicía Rocío, continuaron o seu periplo por toda a xeografía galega durante 24 horas ata cometer ata unha vintena de delitos máis. Foi en Sarria, nunha gasolineira, cando chegaron a repostar, ali levantaron as sospeitas dunha das súas traballadoras que alertou a Garda Civil. Pois ben, ao cruzar os datos da matrícula, efectivamente determinouse que era o vehículo do exalcalde da Coruña, que foi tamén embaixador no Vaticano. Pois grazas, Bernardo, por situarnos. Bueno, que vos parece o modus operandi neste caso, Patricia? Bueno, chapuceiro, porque coñecendo como funcionan outras bandas, que realmente existen bandas organizadas que se dedican ao roubo de coches de alta gama para vender noutros países, pois o que fixeron estos rapaces nun taller de Sala é que tardaron horas en collelos. É certo que 2 deles fuxiron, pero a Garda Civil mantén a operación aberta e eu estou convencida de que en próximas horas os deterán. E o que me chama a atención é que un dos detidos era menor de idade, que ingresou nun centro de acollida, non? Porque creo que tiña 15 anos. O sea, que chama a atención a corta idade e tamén as formas, pois, bueno, un pouco eso, chapuceiras de levarse un coche destas características. Claro, dende a túa experiencia, Alejandro, é frecuente este tipo de roubos destos coches, os que se lles presupón tamén unhas medidas de seguridade superiores a outros utilitarios? Bueno, a verdade é que a día de hoxe non é tan complicado romper a ventanilla dun coche e acceder despois á centralita, é dicir, non creo que haya moitos medios que impidan. O sea, isto que veíamos nas películas, non, de coller dous cables e facer así para arrincar, vale cun Mercedes, con todo tipo de coches, igual, non? O que sucede é que nese tipo de roubos pode haber distintas motivacións. Efectivamente, un coche, neste caso, colleron o coche de alta gama por non coller outro, quer dizer, non é que fosen a por un coche de alta gama para mandalo a Europa do Oeste para vendelo ou para despiezalo, non? Porque sí que hai bandas que se dedican a isto, son profesionais, son moi hábiles, collen os vehículos, os meten en containers, os largan para Bulgaria, para onde sea, para Marruecos, e desaparecen. Pero neste caso foron 4 rapaces nunha noite de gloria ou de rabia. E ademais, por exemplo, pareceche que nun taller que deixas o teu coche protegido, iso tamén chama moita atención, porque a ver se cho rouban na calle, pois dis dormir na calle, pero o recinto cerrado, abriron o taller, foron a polo coche e probablemente sabían onde estaba. Bueno, e tamén entendo que sabían que con este tipo de vehículos se tiñan que facer unha escapada, non, de película, pois que ia a correr moito máis rápido que outro coche, non? Sí, a mí o primeiro que me destaca é que hai persoas que teñen imán para que lle sucedan cousas, e unha desas persoas é Paco Vázquez, non? Por qué? Non sei, sempre como que ten así un punto de estar sempre no foco. O candelero, non? Neste caso, fora coñas, pero tamén é mala sorte que che pase iso, non deixar un coche nun taller con toda a tranquilidade e que cho leven. Quizáis un dos puntos que se me ocurre, pois ese punto que se vas a cometer un delito, pois ter un coche de gran cilindrada para posiblemente escapar, aínda que tamén se queres pasar un pouco máis desapercibido, non é o mellor modelo para roubar, non? Non. Eles levaban un mes, polo que puideron saber dende o Instituto Armado a Garda Civil, levaban un mes cometendo delitos casi a diario, co cal agora impútanse, creo que 18 delitos, bueno, menores, de roubos, de sustraccións, de tal, aos que se lle suma tamén o roubo deste coche. Pero non é o habitual, porque cando ti roubas un coche de 100.000 euros de alta gama, normalmente pasa un período de enfriamento no que ese coche está agochado mentras ti lavas documentación, maquillas e despois o envías fora do país. Eso normalmente para como se rouban e como funcionan. Claro, aquí, verdade, bueno, que sí que tiña mérito en centro punto, les sabían perfectamente onde estaban agochadas as chaves
dese taller, o que lle presupoño tamén certas medidas de seguridade, e lograron acceder ao taller e levarse o vehículo. Claro, o que pasa, efectivamente, pero o que pasa que ademais isto é máis unha gamberrada, porque podenos facer unha certa gracia, non? Estos rapaces de loucura e tal, pero que ao final te podes sumar todos os delitos sucesivos que cometeron durante varias semanas, o menor igual ten sorte, ao final ten un internamento como que tiña e pasa unha temporadaña máis nun centro de menores, pero os maiores de idade, creo que son 2, poden enfrentarse a penas de cadea efectiva e acabar na prisión de maneira efectiva. Cantos anos lle poden caer alguén por o roubo dun... Pois me depende, pero se hai violencia, intimidación, se foi forza nada máis, pero nun tema deste tipo, por cada un dos roubos non descartas que se son tema entre 1 e 3 anos. Te podes sumar todos, non van a indemnizar un euro porque non o van a ter, o seu taller non o van a aplicar a isto, probablemente non teñan a máis mínima preocupación en defenderse de forma adecuada, e isto, desafortunadamente, nos anuncia un futuro bastante negro de xente que acabará na cadea, que... Sobre todo esa precocidade criminal, non? Neste Pero, caso, claro, que por aí un artigo de os vaquilla galegos, non? Salvando as distancias, pero, en fin, non? Como ter 15 anos, esa, pois, irrumpir un taller, levar un coche, cometer delitos, non? Pois que, en fin... Esos pais destes rapaces, como estarán? Porque estes rapaces son moi pequenos. Como estarán esos pais con estes rapaces que, ao millor, pois, dices, son reincidentes porque xa roubaron estos días, rouban un coche para seguir roubando. Desde logo, E logo pobres chama pais. atención tamén o ollo da empregada da gasolinera, a que lle chama a atención a idade destos rapaces, entendo que tamén algunha cuestión máis cando se baixan do vehículo a repostar, non? E ela chama a Garda Civil porque di a min isto non me cadra, non? Sí, daba pavor a xente de policía, esa traballadora de gasolinera que tivo bo ollo, non? E soubo identificar e ter rapide de chamar. Supoño que tamén cando traballas nunha gasolinera estarás acostumado... Teñen kilómetros. A ver, sí, literalmente, non? A detectar actitudes que coche sospitosas. ven en que persoa, non? Detectou no tan rápido que nin siquiera se chegara a interpoñer a denuncia. Os presuizos non acostuman a ser vos, pero... Unha actitude, dende pero logo, neste caso, exemplarizante da que, bueno, pois da que todos tomamos nota. Bueno,